10 adegas de toda Galicia darán a coñecer os seus proxectos no encontro Experiencias Boviño que se celebrará o próximo luns día 15 no Lab Barbanza do Centro de Formación de Espiñeira. Na xornada dirixida a profesionais da hostalería e do turismo participarán máis de 80 empresas do sector que terán ocasión de aprender e compartir experiencias. Van a vir especialistas de fora, contamos co presidente da Asociación de Sumilleres de Galicia, Juanjo Figueroa Treus, contamos cun cociñeiro que vai facer unhas degustacións e vai facer unhas maridaxes en concreto para estes viños, contamos con 10 adegas, 3 de Iria Barbanza, que é o noso territorio, de verdad, son as que queremos ensalzar, pero tamén vamos a contar con bodegas amigas, como son da IXP de Betanzos e algunhas outras do resto de Galicia. En total son 10 bodegas, 23 proxectos de viño que se van a presentar e que se van a catar. Os encontros organizados pola Pousada Producións contan co financiamento da Deputación da Coruña e o apoio do Concello de Boiro. O alcalde destacou a gran calidade dos viños da IXP Barbanza e Iria, así como a necesidade de seguir a promocionalos a través de eventos profesionais como este. Que vamos a poder probar estes magníficos viños que temos aquí no Barbanza, que aínda siguen sendo os grandes conocidos, e iso que estamos traballando para que sean conocidos, e tamén pois esos produtos que temos aquí na nosa ría, non, como é o mexilón, a xouba e, bueno, en definitiva, todos os produtos do mar. Xunto coa xornada técnica do luns, o martes terá lugar un encontro aberto ao público no Pazo de Goiáns sobre as indicacións xeográficas protegidas de toda Galicia, no que se realizará a cata e comentario dos distintos viños das IXPs. E as indicacións xeográficas protegidas de toda Galicia que queren facer unha reunión aquí no Pazo de Goiáns o día 16 para a cata e comentario sobre os viños das indicacións xeográficas protegidas e de maneira especial os viños da indicación xeográfica protegida Barbanza e Iria. Se convocan a esta reunión a todos os hosteleiros que teñen interés en estar en esta cata.